¿Qué tal, señoras y señores? Son as 6:29 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Estamos a luns, polo tanto, tedes que seguirnos nas redes sociais. @voltascoprato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. Imos pouquiño a pouco porque leva moito traballo, pero intentámoslas subir e aí estarán tamén as receitas que farán dous cociñeiros maravillosos. Así que pasen, por favor, Xoán Ameixeiras e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Mima. Aí. Que pasa, Begoña? Non sabes onde estás? Eu sí. Estás-me situando a min, o convidado. Estaba eu aí colocando. Pero vamos a ver, é a primeira vez que ven Xoán? Non, pero hoxe dixeronme, tens que colocalo, eu sou me mandada. Entendes? Entón, collín que coloqueino. Pero para que estou eu? Quería traerme o caballito, me sube. No, muy bien. Aí atrás, Bueno, tú verdad? estás para presentar. Mira, non me liedes, imos coa receita e imos ver que nos trae Aurora de Pontevedra. Soy Aurora, soy de Soria, pero he vivido hace 50 años largos en Pontevedra. A mí me encanta el chorizo. El chorizo va bien en todas partes. Si es bueno, a todos los nietos les gusta mucho la tortilla de chorizo, pero sobre todo a Siana. Ahora, yo ya he hecho la mía. Ahora los cocineros tienen que hacer una para mí, si es posible. Pues un saludo para todas mis familias, mis hijos, sobre todo los nietos, nietas y todos los que me conocen. Aquí estoy. Muy ben. Dámoslle un aplauso, Aurora, veña, un aplauso. Que merece. De Soria e 50 e pico anos en Pontevedra, E conserva ese acento, Increíble. Mira que xa aguantar a xente de Pontevedra 50 Xa che anos, digo. No, que queremos moitísima xente de Pontevedra e de toda Galicia. Dicía Aurora que quería facer algo con chourizo, que ela fai moita tortilla, que é un prato para vir este programa e gañar. Un pratazo, aí xa non tes competencia. Está claro. Pero, xa que non ides facer a Que rico. tortilla, que ides facer? A ver. Pois eu vou... No. No. Primeiro el, Vale. que é o convidado. Estás mirando para Porque tú él? mandas. Xa sei, porque eso é co que xogo. Ah, vale, perdón. Xa me Xanqui, está que atacando. vas facer? Pois eu vou facer un escabeche de verduriñas e vou subir potencial o mal un sabor hasta que eu vou poñer aquí co chourizo. O chourizo un potenciador de sabor que flipas. Habrá o bolo, a tortilla, botello de chorizo como cambia, non? Pois imagínate un escabeche de chourizo e verduriñas. Atención, Hoxe vades aprender Atención, algo. que temos boa receita por parte de Xoán Ameixeiras. A ver que nos trae Begoña. Pois eu vou facer algo moi tradi, que se fai sempre cando coces ou amasas ou tal, ya nesta época, que son bolos preñados. Buah! Bo. Para. Entonces, vamos facer unha masa especial por bolos preñados, Para. que queda moi esponjoso. Para. nivel, macho. Saltou a noticia. Xoán Ameixeiras veu ato programa para nada. Xa estamos. Xoanqui, vas facer unhas verduras en Vou fazer un escabeche que nunca viches na tua vida, ese escabeche, na tua vida. A partir de ahora, ni mexillón, chourizo, escabeche de chourizo. Bolos preñados, Xa Xoanqui. verás. Bueno, xa miraremos. Bueno, para mollar nos escabeche, está ben? Mira, pódese Que van levar a maiores? Chourizo, que máis? Chourizo vou usar San Simón da Costa por o rollo ese afumado e un pouquiño de cebola que vamos a caramelizar dentro. E pois por fora vamos a poñer un pouco de queixo de Arzúa pero curado, deste que parece parmesano. Pois o nicho de Xoán Ameixeiras está por ali adiante. Señores, hoxe cociñamos chourizo no Voltas co Prato, quedamos con Begoña Vázquez. Veña, vémonos agora, Xoanqui. Vamos allá. Ala. Bueno. Pobre Xoanqui. Bueno, non sabe, falade. Todo é que nunca se sabe, todo remata ao Home. final. Mira, Bolo preñado. aténdeme. Ah, que vas facer tamén, tío, Vou bolo? facer a masa, que é moi importante, porque é unha masa que vai quedar moi esponxosa e queda moi rica para isto. O sea, que hoxe vas te convertir na deusa das masas. Vai ser masavillosa. Dios, estou a tope, Madre mía. Como estou hoxe, como se nota que é luns, Veña, Madre, dalle. o que hai que aguantar, Nico, Mira, 400 de auga morna. Vale, Vale. o primeiro que temos que facer que este é lévedo, son 5 gramos de lévedo, Vale. de panadería, vámonos a desfacer nesta auguiña. Ajá. Vale, esta é unha parte, entonces, primeiro desfacemos así o lévedo. Vale. E agora leva 1 kilo de fariña de forza. Aí están as cantidades, para a xente da casa. 1 kilogramo de fariña de forza, 400 mililitros de auga, 5 gramos de lévedo fresco, 4 culleres de aceite de oliva, 1 culler de azúcar e 10 gramiños de sal. 10 gramiños de sal, Muy sí. ben, están aí para que se Xa che note. teño dito que ao final, o sal sempre ao final, vale? Vale. Entón, De agora, último. de último, sí. Vamos a botar un poquinho máis de masa. E agora xa De me vou- masa, será de De auga, masa, non? de auga.
A sabe masa, ningún que pero leva. Non sabe ningún que leva. Tú sí que non sabes. Como che quiten o que che escriben por debaixo, Bueno. estás fastidiado. Mira, Bueno, fixádemos. Unha culleradiña de azucre, así, porque así vai nos aumentar moito máis e vai quedar moito máis conchosa. E un pouquiño así de aceite, que serían unhas 4 culleradas, vale? Ajá. Aí. Entón seguimos amasando, aí. Pois a xente da casa Así? que nos chame, por favor, 664-483419 é o teléfono da Voltas co Prato. Queremos saber, pois, se facedes masas ou non. E agora? Por exemplo, Nico, que está por aquí, o noso querido Nico. O noso querido Nico, ti faz masas? Sí, Sabes pa que lle veu ben? de pizza. Non, sabes pa que lle veu ben? Xa o sabía, O Benres estuvo de festa. Seguro que o sábado fixo masa. Mira, non di nada. Bueno, en calquera caso, chamade, nos temos 50 euros dunha vez e 50 outro na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Mira, ahora estou amasando, ya estou a lle quedar así un meneo durante para activar o gluten, o que fai falta, máis ou menos, é que o meneamos así durante 10-15 minutos. Vale? Facer ben unha masa, que se integren ben todos os ingredientes, e agora falta o sal, que sempre ao final. Ao final. Sí. Pois aí está, Begoña Vázquez activando o glute. E despois vámoslo tapar e repouso 40 minutos. 40 minutos de repouso, é o que quere Begoña. Xa te Mientras podes tanto, ir. nos vamos. Sí, podes... Podes marchar. Ben. De nada. Hola, Xanqui. Opa, Bego. Xa me botabas de menos, Home, sí, a ti sí, agora. Intentar competir cun bolo preñado. Bueno, xa miraremos. Ao Vai final, ser- é pan e churri, tampouco tan Sí. aquí, man. Pero bueno, o escabeche suscítame curiosidade. Xa verás. A ver. Moi rico. Ademais, mira, morno ou frío. Está moi ben. Primeiro, as verduras van a coller todo o sabor. O que vou facer é sacar arume ao chourizo. É dicir, aquí teño un pouquiño de aceite, non? Ah. Entón, collemos un chourizo. Sabes que moitos dos escabeches levan pemento vermello. Correcto. Vale, hai os blancos que non, pero os que levan pemento vermello, bueno, pois o temos aquí. Pero ademais temos o sabor do chourizo. Entón, interesa non meter un lume agora un pouquiño baixo para que vaya soltando Un pouco a a grasiña. grasiña, Vale. que é o que vamos a facer despois é mesturar co escabeche. Eu aquí teño Vale. as verduras que xa as teño. As verduras do escabeche que son, vexo que tes allo porro, vexo que tes cenoria. É que- Que máis tes? O que queiras? O que queiras. Pemento vermello. Cebola, pemento vermello, pemento verde, unha coliflor. Sabe moi rica unha coliflor en escabeche, unha pataquiña, se queres escabechala O que tamén. Unhos cogomelos, outros son unhos cogomelos. O sea, o que teñes na casa, O que na teñes horta, na o que teñes na casa, neveira, para dentro. efectivamente. Vale, perfecto. E non, aquí o vamos a cocer. Sí que é interesante sempre coller e facer un pequeno rustrido, moi lixeiro. Ajá. Joder, tío, notas, co fuciño metes aí e salen os alumes, xa que sí. Cando van salindo, ahora vai empezan a salir os Queda a alumes. cheirar isto, Claro. Entón, ahora, 50-50, a mitade vai de vinagre e a Ajá. mitade de viño branco. E deixamos cocer aproximadamente uns 18-20 minutos ou así. Botamos xa isto que queiro ahora, é que O que non queres vexo. Claro. E meter Lume aquí moi baixo, chourizo A para xente que da casa vaya- non o ve, pero teno moi baixinho, a 3,5. Collendo cor, claro. Mentras Vale, non vale. remato e mentras non se fai as verduriñas, que é o que leva máis tempo facer. Vale, entón, aí o chourizo e agora botámoslle Grans o de pementa. vinagre e máis o aceite ao escabeche. Sal. Sal. Vamos Pementa. subirlle un pouquinho máis. E ora vai. Este é o viño. Este é o vinagre de mazá, de viño branco, e que sí que é interesante, 50-50, a mitade Ajá. e aquí outra metade. Vale, é un vinagre de mazá e outro de viño. Un vinagre de mazá e viño branco. É viño branco, vale. Solamente un vinagre. Vale. Si queremos un pouquiño máis, podemos darlle un pouquiño máis de auga, pero aquí te das conta que non leva aceite. E varía moito o sabor, O aceite. botándolle dous tipos de vinagre distintos. Sí, hombre, claro. Depende, ademais, que a cantidad de vinagres que temos agora. Sí. Sabes, desde viño máis curado, un poquinho máis con reserva, é un poquinho máis forte. Pero un vinagre moi neutro é o de mazá. E ten un sabor moi doce que lle queda moi ben. Ora, o de viño de branco de toda a vida tamén queda espectacular. Eu creo que chegou o momento de Non que fai falta Aurora, máis. pois, tome partido deste programa a ver que lle parece e que veña por aquí. Así que recibimos cun fortísimo aplauso a Aurora de Pontevedra. Un aplauso para ela. Hola, Aurora. Vou axudar a Aurora. Veña por aquí, Aurora. Ay, sí. Como está? Muy bien, muy ¿Está bien. bien? Muy bien, encantada de estar aquí en este sitio. 50 anos en Pontevedra. Sí, 50 anos. sí. Ya llevo más de 50 años en Pontevedra. E ti tes? Podes Yo- saber? Os ¿Eh? anos.
Pois si se pode saber os anos que ten. Ah, sí, voy a hacer los 99. 99? Os digo, 90? Os 90? Los 90. Os 90, Os O sea que 90. levas toda a vida aquí. Pues sí, porque me casé maravilla. con un gallego Claro. y entonces claro. me vine para Galicia, que me encantaba. E digo eu, non te quero meter nun compromiso, pero chourizo de Soria ou de Galicia? Pues mira, Soria tiene cosas estupendas que se empiezan ahora a conocer más de lo que Ajá, antes. que antes. Pero cada uno tiene su especialidad y para mí son los dos fenomenales. Sabes que me gusta a min de Soria? Os torreznos. Claro, Oh. porque los torrenos de Soria son únicos. Que ricos están os torreznos. Vamos ver o de... En Diga. Galicia tamén hai cosas moi ricas. Tamén é certo. Vamos ver o que fai Begoña, porque creo que vai facer algo moi tradicional, pero que Hola. igual lle gusta. Hola, Servida. muy bien, gracias. A ver, vamos a igualmente. contar. Eu estou ahora mesmo pochando un poquinho de ceboliña, que llevo botar ahora un poquinho de azúcar, que vai ser unha parte do meu recheo. E aquí teño a masa xa rematada, que xa teño fermentada. Que vas facer, que non lle dixetes? Vou facer un boliño... Bolos preñados. Vou facer boliños preñados. Ya. Mira, Entón, primeiro fixen a están masa. haciendo la masa. E agora ya sabes que baja un poquito de burbuja. Creo que che entendo. Muy bien. Enténdeme en gallego, si pero paseo castelán. Si no... No, tú fala lo que queiras, que entendo ben. É que miña abuela era castellana tamén. También, Sí, vale, sí. vale. Sí. Muy bien. É unha gran historia, tamén a terás que contar algún día, eh? Sí. Sí. Pues ¿sabes tú a mí un truco que me dijeron para saber cuándo una masa está para hacer una empanada? Cuando tiene ojos. No es el mismo truco. Ese con una bolita de la masa, la dejas en un vaso con agua y cuando ella sube arriba está la lista. masa Sí. preparada. ¿Ya lo sabías? Sí. Pues es el que usaba yo para hacer las Sí, empanadas. las empanadas. En casa, Sí. cuando me apetecía Qué hacerlas. bonito. Eso ya no se hace ahora, casi. No, ya Pero yo ya hace es años, superbonito, pero cuando tenía los 4 hijos en casa, Carai. pues sí. Había empanada. Acabadesme de deixar, non Qué teño ni ricas, idea, do truco. qué ricas. Vamos ver mientras tanto de Xoanqui, veña. Vale. Vámonos a rimar aí. Por aí, no, por aquí a derecha, por aquí a derecha. Hola, Por aí, encantado. por aí. Hola, ¿Qué ¿qué tal? tal? ¿Cómo está? Encantado. Encantado. A ver, está? contalle. Muy ¿Cómo bien. está? Xoanqui, que é o que vas facer ti? Pois Muy mire, bien. estou quitándolle un pouquiño, isto é aceite de oliva, entón estou quitándolle un pouquiño a grasa Ah, moi e bien. máis para que dé sabor este aceite. Ah, no, E claro. aquí estou facendo un escabeche. Aquí vai o vinagre, o viño, Sí, e despois, sí. cando teña aquí aromatizado ben o aceite, incorporamos aquí dentro. Ah, mira, qué bien. Me Qué tengo rico, tiene que saber riquísimo. Muy rico. Ya se me hacen los dientes Sí, largos. sí. E además, bueno, pois é un plato que podemos ter aí tamén preparado ahora que veñen estas datas e podemos poñer un petisco nestes días e tal, pues está moi ben. É un escabeche de chourizo. Hombre, original. es una cosa bien curiosa, por ¿Verdad? cierto. Agora, Espero que lle guste Sí. moito. vou che dicir unha cousa. Xoanqui pensa que Begoña, ao facer un bolo preñado, que ten máis posibilidades de ganar. Entón, estáte intentando conquistar coas palabras. no, Bueno, yo va miraré a ver probar. lo que probaré uno y probaré otro. Y entonces ya diré. Claro, que agora iba che preguntar, cal dos dous crees ti que che pode gustar máis? Ay, no, eso no se puede decir hasta que no se pruebe. Vale. ¿Eh? Vale, ¿Te parece bien? No, pareceme perfecto. Si ti Está che claro. parece ben. Bueno, vamos a pedir a Ya he Aurora. aprendido algo de los gallegos. ¿Verdad? Sí, algo sí. Vamos a pedir a Mi Aurora que marido era vaya. un gallego encantador. Así es que sí. Vamos a pedir a Aurora que vaya para ali a zona de sufridores. Vou te acompañar eu ali ao sofá, vale? Ah, Despois sí, chamamos. sí. Me agarro un poquito por donde Por aí, tengáis. por aí. Ah, por Vamos, aquí. vale, damoslle un aplauso para Aurora que está con nós, que non voltes comprar. Gracias. Pero vas volver. Ah, bueno, sí, no Home. con lo bien que me estáis tratando. Home, pues- no, tens que volver ademais a probar despois. Ah, claro, tienes razón. Vai ser, veña. Séntese aí, Bueno, en 2 muy bien. minutinhos se veño por ela. Ale. Vamos cos con mi cociñeiros, nieta veña. y con mi... Ale. A ver, ¿Qué tal? Begoña Vázquez, Que que te pasou? vin aí pochando cebola. Estou pochando cebola, botelle un pouquiño de azúcar moreno para que se me caramelice un pouquiño Oh, antes. que ben. E un pouquiño de sal. E aquí xa teño a masiña, que xa teño preparada para rechear. Cando tú Ostras, me e a digas... masa ten que ser tan pegañenta. A ver, a masa... A ves, está perfecta, Xa se Mira, xa non é pegañenta. ves os globiños? No, sí. Eso sempre... Un pouquiño de fariña xa se despegan. Alucinei co truco da Aurora, de poñela nun vaso de auga. Sí, sí. Non tiña ni idea, como de moitas cousas, pero bueno, por outra parte. Por si. É unha maneira de saber cando está xa fermentada, cando xa colleu o seu momento, é que flote na auga. Bueno, pues vamos mientras tanto contar cousiñas a Galicia e despois facemos boliños, vale, Begoña? Feito. Veña, imos alá, que o chourizo e a alegría é algo
que temos claro todos os galegos e galegas. Tradicionalmente, nestes meses de frío e matanza, era cando tocaba facelos, cunha proporción case máxica de raxo e touciño, máis allo, ourego, pemento moído. En cada familia teñen a súa receita e por iso, aínda hoxe, todos temos clarísimo cales son os nosos favoritos. Sexan picantes, doces, ceboleiros, brancos, de masa ou de sangue. Aproveitade a comelos e gardade as receitas. E se non as tendes na casa, que non condo a pánico. Galicia é un país fantástico no que mercar chourizos. Ide a vosa carnicería de confianza e probade as nosas receitas de hoxe. Seguro que vos sorprenden. Contádeo todo sempre en @avoltascoprato, que aí é onde estamos todos os días do ano, 365 días, 24 horas. Chonqui! Opa! Que pasou? Nós non dormimos, sabías que nós no noso programa non dormimos? Xo, veixo, se a veces se te nota. Ás veces veño pasado de voltas, non? Sabes? Bueno, entón andas co escabeche a voltas. Co escabeche, este xa, sí que xa ten cor. Vamos Ala. collendo. Mira, aquí vamos... Unha vez que... Aquí que nos marca cando está é a cenoria, que é o máis duro. Vale. Cando comeza a atravesar, eso xa depende de cada un. Hai xente que lle gusta máis ao dente. A min gusta máis ao dente. Vamos a recordar a xente da casa que levaba. Pues levaba espárrago, cenoria, levaba tamén Cenoria, pemento vermello, allo cogumelos, allo porro. Que non falte nun escabeche. Non. O día que botedes, de verdad, non vades... Por que vais separar un pouco e vai meterse todo dentro. Está riquísimo o allo porro no escabeche. A pementa negra, a folliña de loureiro. Buah. Claro, esos son os típicos do escabeche, non? Pero a partir de aí... Mira, fixadevos que maravilla. Mira, que bonito, Sí, que sí. bonito. Pois mira, imos aproveitar este plano tan maravilloso do escabeche de Xoanqui para preguntar de que é o escabeche de Xoanqui Ameixeiras. De verduras. Fácil. Así, son 50 euros regalaos. Aí está, para a xente da casa. de verduriñas. De que é o escabeche de Xoanqui Ameixeiras? De verduriñas. 664-483419. Chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo, como todos os días. Xoanqui, que che queda? Me queda botar estes cogomelos que os vou a poñer e máis unhos tomates, tamén oficial. Mira, en realidade é porque para que vexamos que podemos escabechar tamén o tomate, que Tamén. moitas veces tamén. E vai estar tamén moi bo, vais a meter por aquí por dentro. Que pasa? Botamos no último intre porque se non se desfai. Claro. Entendes? Entón estas cousas que son un poquinho máis delicadas e tal, vai para dentro. O que máis me alucina a min é que ten aquí unhas obleas. Sí, Igual non as visto na casa, pero ten aquí unhas obleas e vai poñer As en riba desas empanadillas obleas. de toda a vida. Moitas veces collemos andamos buscando que si crackets, que si non sei que. Estas obleas de toda a vida que facemos empanadillas, que vou Sí. meter xa aquí dentro. Valas fritir? Así, sin nada. Entón vai a quedar moi crocante, ten este sabor que é moi característico, está moi rico. Temos que prender aquí este lume. Aí. Espera, isto que xa o temos fora, este Vai para aquí. E aquí tralla. Arrasa. Como che gusta arrastrar o dedo aí, Bueno, pois isto vai así. Ou así, ou podemos doblala un pouco. Eso como que iramos. Podemos facer un barco, non? Como... Vamos facer un barquiño, podemos facer como que iramos. Incluso ao forno, collemos un ferro redondo e podemos facer tellas. Pois con elas. imos deixar a Xoanqui aquí fritindo as súas obleas e imos con Begoña. Choripán. Madre. Choripán. Que ben bailas, cada vez mellor. Sí, a verdade é que sí, melloro cos anos. Bueno, bolos preñados, choripán, noutras zonas do mundo. De feito, eu cando estudiaba en Euskadi chamabanlle choripán, é verdade? Sí. Eu sempre escoitara bolos preñados. Non estaban tan ricos como os meus porque estes están... Porque os teus, vamos. Home, a Onde ver. vai parar? Os bolos Vai preñados parar. de Begoña vai mete o chourizo inteiro. Como vas meter o chourizo inteiro, muller? A ver, todo lo que fas tú. Claro que sí, Pero como- inteiriño. A ver, para. Vas meter o chourizo inteiro? Sí. Mira, e ahora un pouquiño de cebola, a quen lle guste, isto é como a tortilla. Se che gusta, botarlle, se non, non. Vale. E agora vámoslo cerrar. Begoña, Que che pasa? a min estábame... Este é o bolo preñado estábame definitivo. gañando Xoanqui coa súa receita, pero claro, meteslle un chourizo inteiro. Porque está para facer unha boa merenda, home. Xa, isto que yo manda, so hartai po recreo. Non col? Home, así está de grande. Isto manda yo hartai po recreo, ao Mira. fillo. Ah, sí. Tamén fixen algún pequeniño, por se hai xente que Ah, mete claro. na arzúa, que o quere Claro. máis pequeno, Sí. fagollo de... Pois os pequenos porras todo o equipo do programa o grande pa min. Mira, moi sinxelo, viches a masa, como levedou, como levantou. Que pasa? Ahora baixámola un pouquiño e metemos o chourizo. Espera que lle vou quitar o pelexo. Vale. O chourizo que che guste, claro. Sí. A ver.
Como che gusta un criollo, a ver, a min Claro. prefiero meterlle este, pero depois... Pero ese está un pouquiño menos curado, quer dicir, É mellor que non é estemos- dos curados, A é mellor ver, que este pouco É que ahora curado. estamos xusto na época que os chourizos a mellor levan agora unha semana ou dúas na 2 lareira semanas. e están, vamos, Oh. perfectos, sabes? Oh. Mira, Para facer bolos preñados. claro, ahora estirámoslo un pouquiño, así. Ou escabeches. Sí, sí, ou escabeches tamén, iso é certo. Atención na casa porque lle sacou a pel, Claro, hai que sacar a piel. Home, Sí, sí. máis elegante, Home, sí, tamén comerlle así é que... Home. Non, igual Sí. queda un pouco daquela Ahora, pois, maneira. metémoslle un pouquiño de queixo, Bueno, así. o queixo tamén ao gusto. Se che gusta máis queixo, claro, máis. claro, se che gusta máis queixo, máis queixo. Se che gusta menos, menos. Se che gusta solamente con queixo, pois solamente con queixo. Solo con cebola. Podes facelo ao teu gusto. Isto cada un. A ver, a clave do programa é o chourizo. A clave do programa, claro, é o chourizo, pero bueno. Bueno, espectacular, Aí vai, Espectacular. cerrámolo así. Listo, xa temos outro E mételo así ao forno? Non, agora teñen que fermentar outros 40 minutos. E o chourizo vai ser tamén o doble de gramo. Mira, vouche enseñar No. para que vexas a diferencia. Mira como están. Ves? Que Atención. maravilla. Para. Vamos a facer un pouco de maxia, ¿no? Xa Venga, está va. feita. Aí está. Lista a maxia. Aí está, medrou, Medrou. Entonces, Medrou. agora o que facemos é pintalo con ovo, Bueno, pintalo con oviño. hoxe estou moi contenta porque me gusta moito esta receita. Home, chourizo a queixo. A Xoan, que a túa tamén, O que pasa é que este é como... Bo, Esa contundente. atrae. É bo. Esta é hora para outono, madre mía. Isto lévalo por aí de paseo no monte. Mira que non... De paseo no monte. Vas ao monte e lévalo de paseo na tua mochila. O bocadillo. Encántame que Begoña pasea polos preñados por Galicia adiante. A historia é boísima. Sí. Imos á Coruña. Maica, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Bueno, un pouco preocupada porque dades xa ganas de cear. Teñen boas pintas os dous pratos. sí, a verdade é que teñen moi boa pinta as dúas receitas, pero claro, estou un pouco cego ca de Begoña porque é que me encantan os bolos preñados. Claro, é así. pero claro, ti xa flipaches cando saliu do bollo preñado, pero Xanqui aí está petando No, tamén. está moi ben o escabeche de Xoan, que ademais... Moitas grazas, sí, señor. Xoan que estaba todo La piña. preocupado, o pobre de Xoan que estaba preocupado porque non había estamos. ninguén que lle dera Vou puntiños. mesturar o aceite. Mestura o que queres. A ver. Mira, que bonito, por eso echámote, Ai. Espera un minuto, Maica, que falo agora contigo, Ala. Listo. 2 minutiños, 3 e deixamos Vai na estar neveira, Vai estar bo. Vai estar, xa te digo eu. Vai estar bo. Eu non veño con calquera cousa a tele, macho. Vai estar bo. Veña, Pero. repartimos cartiños. Maica, de que é o escabeche de Xoanqui a Meixeiras? Pois en principio de verduras, aparte No. moloume moito que vale de todo, que che guste, sobre todo o do allo porro, tal, e Moitas que podes grazas, tomar verduras con algo máis contundente, non sei, creo que un plato sano, ten Un boa pinta. aplauso que Moitas acertou. E ademais moi atento ao Grazas. programa, Moi atento ao programa. Maica, moitísimas grazas por chamar. Veña, Un bico vos. enorme, vale? Noraboa, Hasta gracias. logo. Chao. Mesturache xa? Xa aquí xa temos Mesturaches feito. Xa temos feito o escabeche, co aceite, co viño, co vinagre, co chourizo, Con todo. con todo. E Begoña creo que quere ir ao forno. Eu Begoña. quero ir ao forno. Por veña, Mira, imos ao forno con Begoña. pinteino con ovo e releille un pouquiño de queixo de Arzúa curado. Un pouquiño, Vale. Un pouquiño. Bueno, un pouquiño. E ora ao forno, uns 20-25 minutos a 180 grados. Depende do forno. Canto tempo? 20-25 minutos A cento? 180 grados. Moi idea. Hai no que decir pouquiño a pouco para que a xente entenda na casa. Veña, deixamos a Begoña Vázquez aquí e nos imos o público da voltas co prato. Veña, imos alá. Aí vai. Ai, 50 anos en Pontevedra. Vamos dar un aplauso que además veu ca familia. Aplaudidille, xa que vides con ela. Aplaudidille. Gracias. A ver, como estás? Uy, yo estupendamente. ¿Sí? Aquí rodeado de mimos y de atenciones, ¿cómo no voy a estar bien? Bueno, home, nos aquí mimamos a todo o mundo, Por eso. Todo o mundo. Por eso. Estás preparada para probar? Yo sí, pruebo, luego, no sé, el resultado. Pois vámonos levantar e vamos ir probar. Vale. Veña. Un aplauso que está con nós, con a voltas co prato. 50 anos en Pontevedra, Sí, señor. Venden de Soria. Vamos. Ay, Dios mío. Pero no la olvido, a mi tierra tampoco. Home, xo sei. Y a No. mí- Sí. Si o acento ainda o tes, Ah, sí, Tes o seguro, acento. seguro. Veña, Bueno, vamos. Mi marido vamos a- era gallego, Era de aquí, sí. Sí, era de Xoanqui, como Pontevedra. vas ti? Hola, eu estou listo xa. Aquí empratamos A ver. e fora. Muy bien. Vamos por aquí, Aurora, vamos por aquí. Por donde tú mandes. Aquí.
A ver que nos enseña Xoanqui. Mire, A as ver, obleas, imos bueno, pues emperatar. fixen unha así, normal, non? Sí, Como sí, sale. sí. E outra, pois, un pouquiño máis, porque esta para comer así é máis doado. E máis é o dobre, sí, claro. É o dobre, claro. Más cómoda. Claro, pero podemos facer tella en forma de contenedor, podemos facelo nun horno cunhos moldes de Eso é o forno de magdalenas. eso é o forno de Begoña. Claro, Muy bien, ese era muy bien. eso. É así. E Begoña, agora? abro o forno, anda. Podes abrir o forno. Abro o forno, Begoña, abro o forno. A ver Eso como quedou tiene un isto. aspecto fenomenal. Ahí Este está en está. frío ahora. Hola. Y la nevera para aquí, y lleva ya un día. Mira, Aurora, Mira, mira que mira pa bonito aquí, tamén Aurora. me quedou. Ay, hijo mío, está que arrebata. Está que arrebata. Muy rico, todo Bueno, el pues veña. aspecto es Prepara fenomenal. para empretar, mientras Pero estamos aquí bueno, con ¿y tengo Xoanqui. que elegir uno de los dos? Sí. Ay, qué pena, hijo, pues Sí, sí. tenía que... Sí, por eso, porque los dos me parecen fenomenales. Xa, pero tens que escoller un. É así, Aurora. Bueno, a ver, al probarlo. Al probarlo. Vale. Claro. Veña, Aurora, imos probar. Vente por Bueno, aquí pues conmigo. imos probar, Vente por vamos. aí. Ai, Imos. Auroriña. Vamos Tens que allá. tomar unha decisión durísima. Pasa Pues por aquí, sí, por nunca, detrás, yo por creo detrás. que no he tenido en la vida que así solucionar uno tan esto, este Ponte o aquí, este. ponte aquí, Aurora. Ay, muy bien. Di que nunca tuvo unha situación tan complicada na Pues vida. sí, hombre, porque esto son las dos cosas riquísimas. Pois a verdade é que sí. Mentras tanto, imos coa pregunta de concurso. Que queixo mete Begoña no recheo dos bolos? San Simón da Costa. Fácil. 664-483419, chamade a voltas co prato, temos 50 euros en xogo. Aí estamos vendo as dúas receitas. E agora sí, Aurora de Soria, que reside en Pontevedra, Desde hace 50 años. de fai 50 anos, ten que probarlo. Así que, Ay, ¿me tenéis el bastón, Sí, por sí, hombre. favor? Sí. Bueno, pues nada, hijo, voy a empezar. Choricito y la verdura que más le guste. todo para dentro. El choricito. É que me está dando moita envexa. Aurora. Te invito, te invito. Un trocito de olea. Come que ya verá qué despois rico eu non está la probar, oblea pero está así. me dando unha envexa. Bueno, pedazo de pratos, Non o Así, dixen ahora con la antes, oblea non o le- dixen le antes, suaviza pero el sabor. Xoanqui, Begoña, un aplauso para os cociñeiros porque son os auténticos artistas. E merecen. Imos repartir cartiños, imos ao Pino. Isolino, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, hombre. Como estás? Bueno, pues aquí dentro da casa, que hoxe non se pode traballar, que está chovendo. É que hoxe é un día moi bo para estar vendo a televisión de Galicia Justamente. como todos os días do ano. Justamente, e aparte co plato que fixo esta chica, Ai, sí. que eu fixo moitos anos, Ti eres tamén de Moitas bolo gracias. preñado, entonces. Claro, que eu fui un panadeiro moitos anos. e fixo todo preñado. Amigo. Qué maravilla. O sea, ti pensas que vai gañar Begoña ou ten posibilidade Xoanqui? Bueno, como dice a señora, primeiro hai que probar os platos e despois decir. Tens razón. Pois veña, por 50 euriños. Que queixo mete Begoña no recheo dos bolos? San Simón da Costa. Moi ben, 50 euros que marcha pro Pino. Muy bien, Un aplauso. moitas gracias. Isolino, moitísimas gracias por chamar un Mire, bico. este trae chorizo. Hasta loguiño. chorizo. Boa tarde. Chao. Boa tarde. A mí Aurora é que me encanta porque está probando, estálle prestando, verdad? Sí, es la hora de la merienda. É que é a hora de Ni merendar. elegida. É que é así, é Es que é que con así. estas cosas tan ricas que nos le apetece. É verdade. E se es cociña outra persona, nos cociñas ti ainda mellor. Pues ni mejor, Claro, hombre. a mesa porta. Desde luego. Imos alá. Ai, Aurora, chegou o teu momento. Despois de probar as dúas receitas, Aurora, de Soria, que vive en Pontevedra dende hai 50 anos, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Ai, que tensión. Esta. Begoña Vázquez co seu bolo preñado. Gracias. Foi directo. Bueno, de señoras, verdad. señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Co Hora Galega, vémonos mañán con máis receitas aquí, no Voltas co Prato. Chao. Mañán.